Aquí estamos, Miguel e Marc. Marc e Miguel, queremos facer un cuarto libro de Sira e o Robot, unha cuarta historia. That's right! Pero antes temos que vender todos estes libros da terceira historia que ficaron sin vender por culpa do malvado coronavirus. Dimo! Oh! O máis impresionante é que cada libro que vendemos vai desaparecer, deixando un baleiro final increíble. Bueno, facemos eso. Ti dis algo, eu digo algo, ti dis algo, eu digo algo. Sí. Que se note natural, fresco. Fresco. Vai chegar a